promocional, non? A 30 edición do Festival Noroeste, nesta ocasión Festival Noroeste Estrella Galicia, agradecer a vosa presencia e presentar o que vai ser un avance, non? Penso que unha presentación antes que nunca, non? Que é necesaria. Se ano pasado respondimos con urxencia e aumentamos prazas, espazos, en realidade pasamos de 2 a 5 días, de 4 a 32 bandas e todo isto apoiado por un orzamento decrecente pero digno, esa idea de austeridade ou racionalización de gasto pero nunca de precariedade, non? Sobre todo cando falamos de cuestións laborais, non? Este ano o Festival Noroeste Estrella Galicia vai desenvolverse entre o 2 e o 7 de agosto, como dicía, o 30 aniversario, pensemos un evento mítico na historia desta cidade, non? Se me falamos, non? Como chegou a haber unha plataforma en defensa dele, non? E, bueno, sabedes tamén o que representa a aposta musical, que de algún xeito está escenificando constantemente este goberno, ese ciclos imprescindibles, a procura constante de concertos e actividade musical, o Congreso de Access, a necesidade de convivencia de modelos, incluso, diría eu, non? Que convivan sin competir, que debe ser unha das consignas. Bueno, este foi sempre un encontro único en España, creo que tratamos de incidir en varias líneas. Por un lado, unha aposta de cidade, evidentemente incide cultura, o ocio, o propio turismo, a propia imaxe de cidade, unha cidade máis culturalmente rica. A idea de cidade musical, por que non decirlo, eu creo que moitas veces pensamos na vertente máis tradicional ou directamente clásica, pero o mundo que representa a Orquesta Sinfónica é unha das partes, nada máis, non? Existe unha enorme riqueza nesta cidade e creo que o evento, un evento como o Noroeste, tal e como coherentemente queremos facelo, entra na liga de grandes festivais de algún modo. A idea de ser unha referencia ao Noroeste, esa ampliación e reinterpretación do concepto, non só musical, ademais con versatilidade e calidade das propostas, e creo que está claro que se en 2015, coas características que mencionaba ao inicio, recuperábamos, en certo modo, o norte, este ano definimos de algún xeito o Noroeste do futuro e con el parte tamén da imaxe, por non decirlo, da cidade, da nosa cidade para os próximos anos. Somos Noroeste, de algún modo. Entendemos que o Noroeste ademais representa unha cultura de proximidade, experiencial, sostible, de vanguarda e que potencia esa proxección da cidade e a súa marca contemporánea e unha escala que, sin complexos, pode ser internacional. As liñas de programación, veredes, tedes aí o SIER, pero, bueno, falaremos así, bueno, con certa precisión, non? Hai unha aposta por máis música, tamén máis eclecticismo, tedes punk, psicodelia, cantautores, folk, country, flamenco, sons experimentais, hai unha ampla gama, hai espazos, hai novos espazos, esta vez van ser 9, casi diría a idea da arquitectura, os espazos de tránsito nas prazas amplían esa propia expansión do festival e con orzamento tamén dimensionado, esa racionalización do gasto e cousas, creo, novidades moi importantes, novas colaboracións na programación, está o concurso de bandas de CUAC, que vai facilitar, ademais, actuacións de bandas locais na praia neste 30 aniversario, a colaboración con Nave 1839, ambas damos xeito epítomes da cultura independente da cidade, que están representadas, Marcela, Ozi, Castro, e así figuran na foto de familia inicial, e, por outro lado, nesa idea incidindo, ademais, de modelos que deben convivir, temos ese convenio con Estrella Galicia, non? Hoxe está aquí o director de comunicación, as relacións institucionais, Antonio Viejo, que nos falará logo, non? Unha idea tamén que eu creo que converse, non? Tanto este evento como Estrella Galicia teñen proxección internacional, Estrella Galicia ten tamén ese compromiso inequívoco coa música, o propio vínculo coa cidade, non? Coa música de calidade, e creemos que hai unha reciprocidade da relación, non? E aquí creo que saen cousas e incluso reflexións moi interesantes con o modelo cultural. A idea do mecenazgo, non? Omnipresente, de algún xeito, na vida española dos últimos anos e que eu creo que, bueno, ten unha representación aquí afortunada, non? E tamén certa ruptura, non? Co que eran os convenios tradicionais, tantas veces amplos, vagos e finalmente dirixidos a nada, non? A unha mera financiación, moitas veces, non? Das empresas, e que sí que convén, non? Eu creo fortalecer, non? E deixar máis claro por todas as partes eses compromisos, non? Con respecto ás cifras, xa entrando un pouco no concreto,
colaboración con Estrella, vos falará Antonio, con máis precisión. Este ano actuarán máis de 60 grupos, hoxe avanzaremos 20 deles, entre os cales eu creo que, bueno, moitas cousas, podería citalos por orde alfabética directamente, Agorafobia, Nebrún, Aries, Raíz Morán, Cabo San Roque, Carmen Boza, Niño de Elche, Hogel, Linda Aguilar, Los Plutones, Melange, Moura, Neil Halstead, Niña Coyote, Eta Chico Tornado, Los Músicos, Pablo Seijas, Pardo, Sex Museum, Señora de Capaces, Pero o importante eu creo que son, por un lado, temos voces femeninas que pisan forte en escenarios de toda España, ou en Galicia, Aries, Carmen Boza, Casa de Agorafobia, tamén en Galicia, grupos míticos como Sex Museum ou de Capaces, diría que figuras directamente de culto da escena contemporánea, incluso europea, pero tamén norteamericana, sons que trasladan ao público novas dimensións, e aí entran tamén dimensións, ás veces, moitas veces experimentais ou futuristas, co anterior, aí falamos do Neil Halstead, o vaqueiro estadounidense Hogel, ou a gran estrela nórdica, a Nebrún, máis referentes, bandas e artistas locais que botan de calidad a escena galega, que se deixan a pele en cada concerto, e hoxe temos un par de mostras, Pardo, Moura, tamén estaría Pablo Seijas, sons experimentais de artistas, eu creo que alleos, etiquetas como Niño de Elche, Cabo San Roque, experiencias para todos os públicos, cargo de bandas como os Amigos dos Músicos, Los Plutones, Psicodelia, Melange, Linda Aguilar e el rock máis duro, que en algún momento se achacou como carencia o ano pasado, dito así, amablemente, como Señora, ou Niña Coyote, Eta Chico Tornado, Hai tamén unha novidade, dicía ao principio que programaríamos do 2 ao 7 de agosto, o 7 de agosto é domingo. Programase, por tanto, tamén en domingo unha sesión moi especial, con concertos para todos os públicos, que se estenderán entre as 12 e as 20 horas. Veíades ao principio, ese vídeo promocional, non presentamos o cartel definitivo a nivel gráfico, sino un teaser na nova imaxe, ese triángulo, faremos fincapé e así nos aturaredes nas vindeiras semanas, neses 30 anos. En xuño se presentará en redes, en xullo teredes cartel completo, máis imaxe gráfica, e, se non me equivoco, o 10 de xullo, os gañadores do concurso CUAC se desvelarán tamén. Os novos espazos son a praia de Riazor, evidentemente. O ano pasado incorporamos Castelo de San Antón, Praza de San Nicolás, Praza das Bárbaras, e esta vez tamén tenemos Igrexas Capuchinas, este propio recinto, o Centro Cultural, a Fundación Luxoania, a Casa Museo Casa de Esquiroga, o Parque do Paseo das Pontes e o Campo da Leña, a Praza de España. Deixo aquí, eu creo que hai bastantes cousas que falar, esa diversidade de calidade que se pode escoitar un ano máis, a importancia desa sustitución de pop rock, que en un momento determinado queda limitado, e é necesario ampliar por todo o que mencionamos e por toda esa variedade de versatilidade musical que acabo de mencionar, esa expansión do número de escenarios con todo o que representa, de días de disfrute, de artistas implicados, nas diversas escalas, ademais, locais, estatais, internacionais, e, ata aquí, dá un xeito, desvelamos, esa actividade nesta ocasión, esa parte máis vinculada ás prazas, ese tránsito e todo o traballo desenvolvido neste tempo. E, me gustaría agradecer, por un lado, as bandas locais que dotan de sentido, diría, non só o Festival Noroeste, sino tamén a escena musical da cidade durante todo o ano, a Pardo de Diego Veiga, este último máis alma da nova aventura musical Moura, por amenizar, o veredes a roda de prensa, avanzar en acústico un pouquinho, podemos ver escoitar en agosto no Noroeste, a nave 1839 a CUAC, como motores, digamos, deses outros modelos posibles que existen na cidade, modelos culturais, modelos de independencia, e cos que debemos, e temos a obriga de convivir, como decía antes, competir, obviamente a Triángulo Amor Bizarro, esa banda galega de prestigio internacional que sirve de soporte ao vídeo e que xa estiveron na algún Noroeste, nos deron os dereitos a súa canción Baila Sumeria para este spot, e a Estrella Galicia, que camiña a man do Concello para posicionar o festival como queremos, cita musical imprescindible da xeografía, e nese sentido, sin máis dilación, vos deixo con Antonio Viejo, como director de comunicación e relacións institucionais, para que explique justamente esa presenza de Estrella Galicia, agora vinculada de xeito
tan estreito do noroeste. Moitas gracias. Bueno, bons días, moitas gracias por vir todos con este sol de rigor que nos está dando. Intentaré ser moi breve. Onte firmaban o alcalde e o noso conselleiro delegado un convenio de colaboración. Digamos, é un convenio de colaboración que marca un compromiso sincero de Hijos de Ribera ca cidade e cos seus proxectos, que abarca o índole cultural e de promoción da cidade, co cal nos comprometemos sinceramente para intentar sumar sempre e desenvolver todos os proxectos que pensamos que fan cidade que son bons para todos. Nos temos evidentemente un arraigo na cidade da Coruña tremenda e tamén con todos os eidos sociais da cidade. Nos celebramos este ano o 110 aniversario. Eu recordo que cando celebramos o centenario pensábamos como temos que celebrarlo, non? Se o celebramos como un cumpleanos, realmente somos vellos. Se o celebramos como fíxate que base, que soporte, que cementos máis fortes temos para construir un novo proxecto, bueno, pues así era como nos veíamos, non? Nos veíamos xoves con ganas e con forza para seguir construindo. Eu penso que dentro de todo este compromiso ca cidade e co Concello hai un eixo que ha vertebrado o inicio das conversacións e o inicio de un proxecto, de un gran proxecto, que vai dende un cambio que parece pequeno pero non é, como cada ano falamos de que podemos facer facer un proxecto a longo prazo no que teñamos claro exactamente onde queremos chegar. O noroeste ten 30 anos. 30 anos son moitísimos para un festival. Eu penso, como na nosa celebración temos que velo como uns cementos moi fortes e moi arraigados na cidade para construir ese proxecto de futuro, de gran festival de referencia en España, precisamente no noroeste. O naming vai axudarnos a transmitir e a poder construir. Estos 3 anos de visibilidade permitiránnos a todos desenvolver un programa de interacción en que nos pretendemos máis alá das aportacións económicas necesarias para o desenrolo, sumar moito máis con todos aqueles recursos que nos teñamos realmente para conseguir este propósito, que é un propósito que penso que é unha oportunidade, unha grandísima oportunidade para a cidade. E que se vemos no mapa, eu non sou moi experto no ámbito musical, pero eu penso que se vemos un mapa dos grandes festivales, creo que temos unha oportunidade tremenda para situar a cidade como referente nese circuito, digamos, en primeira instancia nacional e, por que non, nun futuro internacional. Entón, pola nosa parte, simplemente reforzar ese compromiso sincero, ese compromiso de estar aquí para sumar en todo o que poidamos e con todos os nosos recursos para concretar este gran objetivo de cidade, que creo que é moi importante. Gracias, Antonio. Agora se ocultaban no sol, que estades parecendo todos, pero xusto, temos a parte da Ribobeira, parte do proxecto musical Moura, e, como decía, como modo de anticipo e tamén de disfrute para amenizar e sintonizando plenamente o que debe ser unha presentación dun festival como o Noroeste Estrella Galicia. Adiante.
sombra de sombra y andar medio de río. Mente en sombra de sombra y andar medio de río. Si os gusta algo, me preguntáis, tengo más. Debí pasar por mi cabeza. Pregunté la altera si sigue sabiendo la cerveza como aquella Navidad. Debí pasar por mi recuerdo, dejándome olvidado atrás. Ojalá lo hayas encontrado, ojalá no busques más.
seguramente todos agradecemos as palabras vosas, non só dos creadores locais, outras cousas, eses vínculos, esa importancia do noroeste está aí, non sei como que pode comentarnos, non, da vosa presencia este ano, a vosa presencia aquí tamén hoxe, non, como presentación e casi aperitivo goloso, non, do festival. Bueno, simplemente agradeceríamos máis. Bueno, eu son Miguel Veiga, formo parte de Moura, somos 5 persoas, que estamos comenzando un proxecto que leva 3 anos, polo que pasaron máis xente, que nos propuxemos facer unha cousa un pouco especial, que é misturar textos en galegos, tanto propios como alleos, misturando coa psicodelia, co rock dos 70, e tamén con unhas pinceladas do folk inglés de finais dos 60 e dos 70, que ten bastante que ver con música galega polas raíces tanto escocesas como irlandesas. Digamos que o concerto do Noroeste vai a ser un pouco a nosa carta de presentación coa formación actual. É unha ocasión moi especial porque tanto tocar na túa propia cidade e presentar o proxecto é especial, pero precisamente deste xeito no que poderemos ter unha proxección de cara ao público para coñecer esta proposta nosa, o cal sempre é moi especial e sobre todo nos escenarios que se escollen, que creemos que van a caixar bastante ben con esta proposta. E agora lle paso a palabra a mi irmán, da mestra Paz. Para mí es un orgullo tocar en el Noroeste, nunca toqué en el Noroeste además. Y gracias a Sandy, a Suri y a todo su equipo por contar conmigo. Este año estoy presentando un disco y es un año importante para mí. Así que creo que el Noroeste está yendo cada vez a más el nuevo enfoque, la nueva idea, el apoyo como estrella. Está quedando un festival muy potente y es genial poder formar parte. Espero hacerlo lo mejor posible y pasármelo genial en el resto de conciertos y veros a todos ahí. Gracias. Y sin menoscabo do vosso bronceado, abrimos a quenda de preguntas, non? Estamos aí expostos ao que as dúbidas, comentarios que teñades e bueno. Estes nomes que se deron a coñecer hoxe son nomes que van a corresponder ás actuacións no Noroeste expandido ou hai algún que vaya na praia? Sí, as prazas, non iría ao que era o ano pasado expandido, non? Que era algún xeito, decidimos ampliar con esa idea sempre, ademais de espazos en tránsito, posibilidade de ir uns concertos a outros e a xente laboriosamente teña que facerse aí a súa senda implacable, incluso chorando por perderse alguna cousa de calidade ou de valor que alguén transmitirá por un vídeo. Pero sí, a idea é estes 20 nomes anunciados hoxe se corresponden ás prazas da cidade, non a praia. En termos económicos, que supón a participación deste ano? En termos económicos, que supón a participación de estrella no Eso. Vamos a ver, en termos económicos, nos o que facemos é patrocinar con unha parte dos orzamentos do festival, unha parte que é pequena, non cubre evidentemente o total dos orzamentos, que vai, digamos, envolta en un convenio xeral de promoción que aplica a moitos proxectos. Dende o punto de vista económico, máis alá de cerrar unha cifra que tampouco a temos, digamos, dividida en os diferentes proxectos, o que si temos é o compromiso real de investir no festival tanto este ano como nos anos seguintes para conferir ese objetivo de gran festival. Entón, realmente, se eu tivera, digamos, que cuantificar todas as aportacións da compañía, teria que facelo ao final de ano, porque ahora mesmo estamos traballando cos equipos do Concello e os nosos equipos, la verdad, moi ben, de unha forma moi sincera e moi ilusionante para construir o mellor posible este proxecto. Concertos na praia vais a un día, vais a varios días,
días, eso terse claro xa, ou... 2 días. Cales van ser? Venres de sábado ou xoves ou venres? Esa. E o domingo, a xornada esta que familiar, onde se vai? Anunciarase nos momentos, digamos que hoxe vamos cos abocados, non? Con eses anticipos e xa nos momento anunciaremos un pouco a dimensión e todo o que comporta. Cal é o orzamento? O que falaba ao principio, non? O sea, e que tamén o decía Antonio de algún modo, creo que as cifras serán públicas non teñamos todo pechado, non? En calquera caso, igual que ano pasado dimensionamos, non precarizamos, sino que dimensionamos, as cousas teñen a súa escala, non? Pensade que ano pasado conseguimos traer a 32 bandas por 3.000 euros máis que un grupo do ano anterior, que é unha cifra bastante elocuente e eu creo que pagando dignamente, por decirlo de algún xeito, todo, non? E este ano creo que, bueno, a idea vai por aí, non? Sabedes que nos estamos facendo constantemente énfase un fincapé, non? No valor das cousas, non? E, bueno, os orzamentos, non? E tal como foi un pouco toda a pelexa política, non? Vinculada a INCE, non? Sobre todo polo grupo político popular, non? Polo Partido Popular, pois, bueno, disminuíu aí parte da aportación, pero, bueno, nos, ou igual que ano pasado, faremos unhas festas en global, non? Xa non só o Festival Noroeste, pois con unha estimación orzamentaria máis que digna. Neste caso, ademais, a colaboración de Estrella vai axudar, non? A este crecemento do festival. O ano pasado eran 32 bandas, este ano 60, entón o orzamento máis ou menos duplícase ou non? Non necesariamente, porque a maioría están vinculadas ás prazas, pero este ano temos, bueno, ese compromiso de Estrella tamén, non? O sea, esa participación económica. Bueno. Quería preguntar de Estrella se hai alguna novidade respecto da futura ampliación, dos terreos, para a ampliación da fábrica, non? Penso que non toca agora falar deses temas. Bueno, pues, mil grazas, non, por vir ata aquí e agardemos que sea do vosso agrado e seguiremos, non? A webfestivalnoroeste.com, aí podedes ir vendo o que se vai incorporando, todas as novidades e, bueno, un auténtico placer, non? Cos músicos, non? Como aperitivo, como decía antes, gracias tamén a Antonio, a Estrella e, bueno, toda a persoal da Fundación por deixarnos este espazo magnífico e